Buenos días a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Manuel Lourenzo Sobral, alcalde e concelleiro de Deportes do Concello de Soutomaior. Moi bons días, Manuel. Que tal? Moi bons días. Bueno, o primeiro, na Federación Galega de Karate, gustaríanos agradecerche moitísimo a túa presenza hoxe neste campeonato e, bueno, preguntarche un pouquiño que opinas sobre esta gran final da Liga Galega de Karate. A ver, o agradecemento é meu. Evidentemente, detrás de toda esta intendencia que hai aquí hai moitísimo traballo, hai moitísima xente que me consta que lle leva dedicado moitísimo esforzo a todo iso e, polo tanto, en Soutomaior para nós, pois, no que humildemente poidamos contribuir, axudar, ver que aquí está isto cheo de xente, ver, bueno, pois, todos estes deportistas competindo con tanta ilusión e, ademais, con tanto nivel, pois, vaya, que para Soutomaior é un orgullo e niso estamos en traballar para que estas cousas pois sigan sendo a referencialidade da nosa maneira de gobernar e da nosa maneira de facer. Pois o prazer é noso de estar aquí por primeira vez neste concello e, bueno, por primeira vez moitas outras cousas, xa que é o primeiro campeonato que a Federación Galega realiza ao aire libre, fora dun pabellón, é a primeira vez que incorporamos o Grand Winner, que son premios que se darán aos competidores que conseguiron máis puntos durante cada unha das fases da Liga. Así que, bueno, a partir de hoxe Soutomaior quedará marcado para a historia do karate galego. Comentábamolo antes, bueno, con algunhas persoas aquí fora de cámara, eu quedábame que cando entras e ves a imaxe, verdade, dos tatamis, da xente competindo, bueno, pois nun espazo aberto, pois con toda esta luz, con todo isto, pois a verdade é que impacta. Entón eu creo que é un espazo para explorar, eu creo que ten moitísimas posibilidades. Isto, evidentemente, bueno, pois como todos os inicios, pois hai cousas que correxir, porque seguramente, bueno, pois en calquera novidade pois implica, bueno, pois modificar cousas para que as cousas melloren, pero sí que é certo que calquera persoa que entre por aquí, que seguramente non estamos tan familiarizados como co karate, como as persoas que, digamos, están seguindo esta retransmisión, ou como vos mesmas, desde logo é impactante. Pola ilusión, por todo o fervor deportivo que aquí se ve, pola propia imaxe a posta en escena de todo iso. Desde logo, cando entrei, dixen, vaya, aquí hai moitísimas horas de esforzo, aquí hai unha organización seria, con rigor, novamente volvo a decir, Soutomaior está para iso, para o deporte e para acompañar pois, as persoas que traballan con eses ingredientes, eses criterios que nos creemos que son imprescindibles, que son rigor, seriedade, amor polo deporte e ilusión. Con iso chegas a onde haya que chegar. Dende logo, pola nosa parte, da Federación Galega de Karate, poñemos todo o esforzo, toda a pasión polo karate, bueno, con todas estas innovacións para que cada vez o karate chegue a máis xente, para que se coñeza, bueno, que en Soutomaior xa é bastante coñecido, porque contamos aquí co Club Gym Sport, que na Casa está en Pontevedra, ten aquí unha delegación en Arcade, na Rúa Lameiriñas, nun sitio no que moitos dos competidores de hoxe entrenan aquí no teu club, verdad? Pois sí, así é. E ademais eu non me resisto a dicilo, é que aquí, é dicir, eu non son partidario nunca de personalizar os que son proxectos colectivos en persoas individuais, pero eu creo que é obrigado a dicilo, que aquí sí que houve unha persoa, que foi Alberto, que teimou, insistiu, de alguma maneira demostrou pois, dúas cousas. Primeiro, amor polo deporte que leva practicando toda a súa vida, pola federación que de alguma maneira el representa, pero tamén a insistencia, a teima, é dicir, eu quero que o meu concello sexa unha referencialidade en todo iso. Entón, eu, cando chegas, ves primeiro traballo de base, ves que xente picando pedra, bueno, pois con todas as dificultades que implica ocupar este tipo de responsabilidades. E despois, pois entras por aquí e ves todo isto, pois aí ves seriedade, ves ilusión, ves amor polo deporte, insisto, polo tanto, vaya, en Soutomaior temos un club, 50 e tantos deportistas, se non me engano, e persoas que traballan cada día por este deporte, e nós, cando hai todo iso detrás, esa non diría que é unha vocación, sino que é unha obriga a acompañar. E niso estamos agradecidísimos, non pode ser de outra maneira. Totalmente. Afortunadamente, os esforzos do noso gran director técnico, Alberto, toda a federación está moi agradecida porque a verdade é que o seu traballo é, bueno, incalculable, todo o seu esforzo, que, bueno, que Alberto, ademais, tamén é o entrenador do club Gym Sport, do que, como comentábamos antes, supoño que, bueno, para ti, Manuel, será todo un orgullo que unha das deportistas do club Gym Sport, moi destacada na nosa federación en Cata, leve o logo do Concello de Soutomaior,
por toda España nos campeonatos nacionais e por diversos países europeos nos campeonatos internacionais. E ademais desde que a sigo, pois como un xiareiro desta deportista, cada vez que vexo pois novas publicacións, novos logros, pois dices, caramba, aquí estamos, pois que a veces parece que, bueno, pois que veciños de aquí que traballando e con esforzo, pois que consiguen cousas que nos poñen no mapa pois no máis alto nivel. Así estamos, seguindo a Ariadna e apoiando e no que poidamos, pois contribuindo a acompañala neste camiño, que ese camiño que non é outro que o do esforzo, a constancia, o sacrificio e a disciplina, que é basicamente iso que ten o deporte. Pero vaya, ver o logo de Soutomaior ao lado de todo isto, pois eu creo que non hai mellor referencialidade ni mellor marca. Un orgullazo, e dende aquí, como alcalde, pois os nosos parabéns e o noso agradecemento a Ariadna simplemente por ser como é. Dende logo, Ariadna, bueno, pois continuará crecendo no karate e con ela o seu concello, xa que ela tamén é natal de aquí, así que, bueno, continuará levando Soutomaior, pois, por todos os países que ela siga competindo. E, bueno, xa por outra parte, falando de aquí, do concello de Soutomaior, bueno, falando aquí coa xente, a poboación está super contenta co goberno actual. Contanos, Manuel, un pouquiño, en que se diferencia este goberno do anterior para que a xente este tan contenta? Pois, a ver, nos primeiro que iso é o que busca calquera goberno, non? Buscar que a súa veciñanza pois recoñeza o traballo e esforzo, que como en todo isto pois é sempre moito, moitas veces invisible, pero é sempre moito. A mí non me gusta moito falar do que non había, e son máis de mirar para o futuro e pensar no que vai haber e no que temos. Eu creo que exemplos disto é que eu creo que temos que ter criterios claros. Un dos criterios claros é que se pensamos en grande, se creemos que temos todo, que temos un potencial inmenso para chegar onde queiramos e traballamos con humildade, pero tamén con expectativas, pois que somos un gran concello, somos un lugar maravilloso, somos unha veciñanza maravillosa. Eu creo que crendo en nos mesmos, pois podemos chegar a onde lo propoñamos, no karate e tamén como goberno municipal. Dende logo, non cabe dúbida. Así que, bueno, se nos podes adiantar algún proxecto que teñas en mente para o futuro de Soutomaior, que tes en mente? Así, algúns proxectos que nos podas adiantar. Temos moitos, pero desde logo hai 2 ou 3 que creo que son referencias. Por unha banda, estamos desenvolvendo un novo modelo de concello en termos empresariais, co desenvolvemento dun ecoparque empresarial que vai albergar moitísimas empresas. Eu creo que iso vai a cambiar todo o que é a estrutura económica do noso concello. Estamos traballando tamén nunha transformación do que é o modelo urbano, é dicir, nós creemos que Soutomaior tendo todo, sendo vértice da Ría de Vigo, Rede Natura, un concello con mar, río, ben situado, pois temos un potencial absolutamente inmenso para chegar onde queiramos, pero simplemente temos que ubicar o modelo urbano á altura da nosa potencialidade, crear un modelo urbano moderno do século XXI. E o terceiro é que Soutomaior ten que ser un concello para vivir. Aquí ten que haber actividades como estas, aquí ten que haber actividades culturais, musicais, deportivas, porque temos unha veciñanza maravillosa que quere estar aquí, e a veciñanza que quere estar aquí, ademais, quere que todas as persoas da contorna do resto do país acheguen aquí. E actos como de hoxe son o bo exemplo de que cando se traballa con este criterio, pois a xente aquí se achega. E nós orgullosísimos e contentísimos de que aquí todo o mundo se achegue. Bueno, pois con este traballo e este esforzo seguro que todos estes proxectos se levan a cabo. E bueno, esperamos estar nos aquí no próximo ano para poder velo en persoa, non? E ademais xa falando pronto para ver que cousas hai que mellorar e que cousas pois temos que potenciar para que esta maravilla pois poida continuar no noso concello e para que Soutomaior siga asociada a un deporte pois tan intenso, tan característico e digamos tan digno como é o que vos practicades, o que vos move a todos vos como é o karate. Pois sí, e nós encantados de voltar aquí no próximo ano e todos os que faga falta. Así que, bueno, Manuel, pois moitísimas grazas pola túa entrevista e, bueno, polo teu espectacular traballo no goberno de Soutomaior. A vosa casa, a túa, por suposto, e a de moitos outros, e aquí estamos para quen queira, cando queira. Moitas grazas. A vos.